O proxecto Baixo Ceo das Rías Baixas, impulsado pola Deputación de Pontevedra, continúa enchéndose de contido. A iniciativa que busca converter esta zona nun dos mellores lugares do mundo para observar o eclipse solar do vindeiro 12 de agosto quere facer deste fenómeno unha experiencia turística. Ser, como son as Rías Baixas, un lugar privilexiado para o visionar deste eclipse, conleva tamén un esforzo por parte da Diputación de Planificación e Divulgación, primeiro cos axentes e logo cos turistas e os cidadáns. E niso estamos. Para conseguilo, a Deputación quere contar coa complicidade do sector turístico. Así, os días 20 e 30 de abril celebraránse unhas xornadas formativas pro persoal, co obxectivo de garantir unha planificación ordenada do día do eclipse. Da man da Fundación Ceo, o vindeiro 20 e 30 de abril, imos organizar unha xornada formativa co sector e os técnicos do turismo para avanzar na xestión ordenada do turismo dese día. Imos a falar de seguridade, daremos información rigurosa sobre o emprego das gafas ou momentos claves do eclipse, entre outros. Para este día, a Deputación creará unha rede de puntos de observación repartidos pola provincia. Ademais, buscará a implicación do sector hoteleiro e os campings. Analizaremos cos propietarios dos hotéis, dos hostais e campings da provincia cuestións tan básicas pero esenciais como a posibilidade de organizar o visionado dentro dos seus xardíns, se os teñen, ou de espazos destes establecementos que provoque automáticamente que poidan disfrutar do eclipse, pero que non colapse os puntos de observación que hai habilitados en cada un dos concellos. A intención do Goberno provincial é afianzar as Rías Baixas como destino dentro do astroturismo. Por iso xa traballan para conseguir a certificación Starlight pros castelos de Soutomaior e Sobroso, distintivo que recoñece a calidade do ceo nocturno e a súa protección. Punto de observación do ceo e firmamento mesturando ciencia e turismo. En ambos castelos imos celebrar dous eventos de observación o 12 de agosto, pero queremos que a pegada do eclipse perdure no tempo, e que se converta para sempre en puntos de observación do astroturismo e con elo nos axude a que as Rías Baixas sigan sendo un punto de referencia e líder en oferta de calidade a todos os que veñen ás Rías Baixas. Ademais, López explicou que se están a elaborar materiais informativos que se distribuirán nas oficinas de turismo da provincia.